O polo de emprendemento do Carballiño atendeu e axudou a máis de 130 proxectos. O Carballiño abrirá a programación da Festa do Pulpo dedicada ao Ribeiro cunha mostra de viños. O Concello do Irixo prepara para este domingo unha nova edición da Festa do Cabalo e Feira do Tellado. A parroquia de Barral, en Castrelo de Miño, inaugura este domingo a 29 edición da Festa da Anguía. Ola a todos, moi boa noite. Esta mañá o conselleiro de Emprego visitou o polo de emprendemento do Carballiño. Primeiro fixo unha valoración dos datos do paro que se deron a coñecer na xornada de hoxe, día 2 de agosto. Despois visitou estas instalacións e mantivo unha reunión tanto co seu persoal como tamén con algúns dos emprendedores que están sendo axudados nos seus proxectos dentro desta oficina. Nos estivemos con eles. O conselleiro de Emprego, Comercio e Migración, José González, acompañado pola directora xeral de Traballo Autónomo e Economía Social, Marta Mariño, e polo delegado da Xunta en Ourense, Manuel Pardo, visitaron o polo de emprendemento e apoio ao emprego do Carballiño. En primeiro lugar, fixo unha valoración das cifras do paro do mes de xullo, que manteñen a boa tendencia, a pesar dunha lixeira subida con respecto ao pasado mes, pero nun balance anual con boa resposta. En primer lugar, de decir, respecto aos datos do paro e das afiliacións, que Galicia mantén, o mercado laboral de Galicia mantén a súa boa tendencia en términos anuais, porque volvemos a ter outra vez unha cifra histórica. No mes de xullo, a cifra de parados é a máis baixa da serie histórica, a pesar de que hai unha lixeirísima subida respecto ao mes de xuño. Certo, verdade, que en términos anuais pois estamos nunha baixada do 7,38, é dicir, 2,61 puntos por enriba da media nacional. Somos a segunda comunidade autónoma en baixada do paro, como digo, en términos anuais. En o que se refire ás afiliacións, tamén un bo dato, temos 8.500 novas afiliacións, mentras que no mercado laboral do conxunto de España, pois as afiliacións caeron en preto de 10.000 persoas. Por lo tanto, eu digo sempre que as cifras hai que analizalas a nivel de tendencia, na tendencia anual, como digo, o mercado laboral galego está evolucionando positivamente. O polo de emprendemento do Carballiño é un dos 14 postos en marcha en toda a comunidade nos últimos anos, como unha ferramenta de apoio para todo o tecido. Neste, en concreto, atenderonse xa máis de 130 proxectos, coa finalidade de impulsar o desenvolvemento rural. O balance feito reflicte dinamismo para os proxectos e puido comprobarse hoxe na reunión mantida con eles, os emprendedores, en primeira persoa. Bueno, esta visita enmárcase dentro das visitas que estamos facendo por parte da Consellería nos diferentes polos de emprendemento que, como saben, temos situados estratégicamente, diría eu, no conxunto do territorio. Galicia non só son as cidades, que é unha parte importante, sino que tamén é ese conxunto do territorio. Decidimos, pois hai xa máis de 2 anos, colocar estes polos de emprendemento no territorio para poder axudar tamén ese emprendemento rural, se queren, ese emprendemento no territorio que nos permita chegar, como digo, a todas as partes de Galicia. Temos 14 polos de emprendemento, 4 deles aquí en Ourense, pois este atende, evidentemente, o Carballiño, pero tamén a comarca do Ribeiro, e eu creo que as cifras pois de emprendemento están sendo moi positivas. Levamos atendidos máis de 2.200 proxectos, aquí neste casi 130, proxectos de todo tipo, pero en todo caso, pois o que reflicten é un dinamismo, un gran dinamismo por parte dos galegos e das galegas no que se refire ao emprendemento. Por tanto, creo que son boas noticias ver como este tipo de oficinas axudan a desenvolver novos proxectos, nos permiten tamén garantir a remuda xeracional dos xa existentes e, en todo caso, vertebran o noso territorio e lle dan moita maior cohesión a través, como digo, deste apoio que facemos nestas oficinas. E como xa saben, estamos a piques de comezar cos pratos fortes da Festa do Pulpo do Carballiño. Así abrirá a programación esta fin de semana unha mostra de viños, grazas a esa maridaxe que se culmina dedicando esta edición ao Ribeiro.
A Festa do Pulpo comeza a abrir apetito esta fin de semana. O Concello está en marcha coas preparación das infraestructuras que albergarán na Praza Maior a mostra de viños os días 3 e 4 de agosto. Contarase coa participación de 6 bodegas: Arco da Vella, Adega do Eladio, Adega Viña Carpazal, Eduardo Bravo, Casal de Armán, Pazo Tizón e Orictes. A música tamén será un dos pratos fortes do programa. En total, ao longo dos 15 días de festa, actuarán unha quincena de grupos de música folk e tradicional, sen contar os doutros estilos musicais. Efectivamente, é unha innovación o tema de contar cas adegas, que neste caso son 6 as adegas que van a participar, sábado e domingo, en horarios de 11 da mañán a 3 da tarde, pola tarde e noite de 20 horas a 23. Bueno, pois eu quero agradecer a esa participación destas 6 bodegas. É o primeiro ano, penso que vai estar a cousa moi animada, van estar aquí unhas jaimas bonitas. Os viños do Ribeiro, xe, para min, son os mellores viños blancos do mundo, e o tinto tamén está mellorando muchísimo. Agradecerlle ás bodegas, en este caso Arco da Vella, a Adega do Eladio, que é a mirma, Orites, Pazo Tizón, Eduardo Bravo, Casal de Armán, e a Vila Carpazal, que bueno, pues vamos a degustar con esa auténtica delicia que son os nosos viños. Despois xa van a estar animados tamén por musicales, principalmente temas nosos de Galicia, gaiteiros, bueno, facer posible que iniciemos, por decir así, a programación, inda que xa empezamos, que a Semana de Nenos, pues iniciemos xa o tema da Festa do Pulpo, que como ben vede xa procedimos a colocar os rabos, e innovar con cousas pois que vades a ver visualmente, apreciar, que vos van a gustar. Desde que nacín, o pulpo e o viño do Ribeiro sempre foron unidos, o sea, a mellor maridaxe imposible. Da igual que bebas blanco, que bebas tinto, ou que como que o tomes con espumoso, da igual, mientras sea do Ribeiro, estupendo, un maridaje perfecto. E despois tamén dar as gracias aos patrocinadores e a toda a xente que pode acudir á festa do, á Feira do Pulpo, pois porque para nós, para o viño do Ribeiro, é un lanzamento hacia o exterior, xa non só os da provincia de Ourense que conocen a Feira do Pulpo, senón a toda España que tamén a conoce. Entonces usamos a Feira do Pulpo, perdón por usarvos, para facer un patrocinio pois de maneira internacional do que é o viño do Ribeiro. E non vos quededes con un solo viño. Do viño do Ribeiro temos moitos viños distintos que se fan con a nosa, o que é a nosa raíña do Ribeiro, e que é a treixadura, pero tamén hai outras cousas que se fan moi boas que non son treixadura, pero que son tan boas como a treixadura, pero que a nosa raíña, que hai que facer promoción, a raíña, que íbamos facer. Entonces, moitas gracias ao Concello do Carballiño por pensar en nós, e eso, que somos dúas comarcas irmáns que estamos vencelladas históricamente, porque o pulpo e o viño sempre foron xuntos, pois eso, que todo saia ben, e estaremos por ali o próximo día 11. Moitas gracias. Será o día 6 de agosto a quenda da tapa xigante, e para o día grande, o 11 de agosto, programáronse actuacións musicais no Parque Municipal dende as 11 da mañá. Para o xantar popular xa se venderon a totalidade das entradas dispoñibles. O recinto oficial terá aforo completo. Que o recinto prácticamente 100%. Despois xa, pois, esperemos que moita xente se anime a vir ao Carballiño, a acercarse ao parque, que a festa do Pulpo é o parque municipal, que é a súa naturaleza, e, bueno, onde temos que intentar, ano tras ano, pois, mellorar cousas, e bueno, pois, esperemos que así o consigamos, que sexan moitos os visitantes que veñan a Vila do Carballiño e que disfruten do noso plato especial, que é o pulpo. Eu quero agradecer os pulpeiros e as pulpeiras, que tamén sabes que despois xa temos o acto martes da tapa xigante, que é un dos actos máis importantes, que visita deses italianos de Portugal, tamén de Alilló, ese hermanamento que temos coas dúas vilas, e que, bueno, pois Carballiño cada vez crece. Hoxe, bueno, chamoume moito a atención que en Corea, pois, sale un vídeo da festa do pulpo do Carballiño. Bueno, pois, que bon, non?
esperemos que bueno, pues todo que sea promoción da nosa festa, que traiga moita xente, porque repercute na gastronomía, na economía, en todo o comercio, porque a gastronomía non move solamente o que é o bar, non? Sí. Move moitos sectores. E bueno, pues que sexa un potencial económico para o resto do ano. E aínda que xa levamos un verán cheo de actividades culturais, aínda quedan moitas máis. Así, para as vindeiras semanas e sobre todo nestes días de festa do pulpo, teremos unha vintena de actuacións de grupos musicais de todos os estilos. O mes de agosto comeza cargado de programación cultural ligada á festa do pulpo. Unha vintena de grupos actuarán nos 15 días nos que se estende a programación da celebración declarada de interese turístico internacional. Veciños e visitantes poderán disfrutar de actuacións como os de El Hechizo de Nora, Os Viruxes, Isidro Vidal, Terras do Arenteiro, Coribantes, Cantanas Croas, Cantareiras Madia Leva, Euskelga ou Amigos do Acordeón Terras de Celanova, entre outros. Algúnas delas dentro do Festival Folclórico de Música e Danza Tradicional. O mesmo día da Festa do Pulpo no Parque Municipal. A programación combina degustación do exquisito pulpo do Carballiño, do mellor viño do Ribeiro e a mellor música folk, destacando a actuación de Óscar Ibáñez e Tribo, unha das bandas de folk máis destacadas de Galicia e que presentará o espectáculo Tribal 20 para celebrar dúas décadas de traxectoria. Será o 11 de agosto ás 11 da noite na Praza Mayor. Sí, vamos a ver, nós na Festa do Pulpo dende hai anos intentamos diferenciar dous espacios, o que é a vila do que é o parque pois sempre é o protagonista da música tradicional, entendemos que nunha romería é o que toca, e no parque temos grupos itinerantes de música que van estar espallados por todo o que é o parque municipal. Sabemos que aparte das tabernas tamén hai moitas familias, peñas de amigos que están comendo pois ao longo do parque, e para que ninguén pois quede tamén sin esa diversión musical. E aparte pois vai haber un gran festival de música que vai estar na zona de central do parque, onde está que chama do quiosco, aquela plaza empedrada, e arrancará ás 11 da mañá, onde podemos disfrutar pois de varios grupos relevantes da música tradicional e tamén da danza, porque tamén a danza é protagonista, os que destacan Coribantes, Cantanas Croas, Cantareiras Madia Leva e tamén Euskelga. Son 4 concertos moi bons para celebrar esa xornada pois no parque. Ademais, na vila tamén, se falamos do aspecto musical, tamén haberá charangas, tamén charangas pois aquí da zona, que desde logo pois tamén son das máis importantes da nosa provincia, e rematará pois cun gran concerto como é Óscar Ibáñez de Tribu, Óscar Ibáñez, un dos grandes gaiteiros, incluso pois tamén investigador, que ten participado pois tamén noutras actividades na vila do Carballiño, que neste caso pois nos trae o seu espectáculo máis potente para disfrutar na xornada tamén máis importante para a nosa vila. E seguimos con fin de semanas cheas de actividades en todos os concellos. O Irixo prepara para este domingo unha nova edición da Festa do Cabalo e Feira do Tellado. Este ano celebrase no Irixo unha nova edición da Festa do Cabalo e Feira do Tellado, que terá lugar este domingo 4 de agosto. Este concello, igual que a outros da contorna, como Buborás, tamén apostan pola recuperación de tradicións antigas, como este evento. O nome débese a un lugar da parroquia de San Cosme de Cusanca, da que non se coñece a orixe exacta, pero que hai data de que se existía fai máis de 100 anos, e que deixou de celebrarse fai uns 30 anos. Ás 10 da mañá comezará a ruta a cabalar polos montes da vila. Os asistentes gozarán da comida popular ás 2 da tarde. A partir das 4:30 terá lugar o concurso de trote, que dará paso ás 5 da tarde ao concurso de andaina, chapado, aserrado, 1,5 metros de altura e máis de 1,5 metros de altura. Ás 7 da tarde farás a entrega dos premios do concurso. E tamén festas gastronómicas. Este domingo inaugúrase unha nova edición, e xa van 29, da Festa da Anguía de Barral, en Castrelo de Miño.
A parroquia de Barral, no concello de Castrelo de Miño, celebrará este domingo el UNS a súa festa na honra da Virxe das Neves. Os asistentes a estas xornadas festivas poderán participar en actos religiosos, gozar das distintas actuacións musicais e deleitarse cunha nova edición da Festa da Anguía, na que se poderán degustar este exquisito peixe. O domingo 4 de agosto comezarán os actos con pasarrúas a cargo dos gaiteiros Airiños de Caldelas. Ás 8 da tarde inaugurarase a 29 edición da Festa da Anguía, co acompañamento da banda de música Sorcha. Pola noite, a Orquesta Saudade e a Disco Móvil MVP animarán o festival. O luns día 5 haberá un desfile dirixido pola banda de música da Limia. Ás 12 da mañá celebrarase a misa solemne con procesión e a continuación terá lugar o concerto da citada banda. Pola noite, gran festa a cargo da orquesta La Fórmula e a Disco Móvil Euforia. Os asistentes poderán degustar anguías os dous días a partir das 8 da tarde. E hoxe, día 2 de agosto, é o Día Internacional da Cervexa. A cervexa é unha das bebidas fermentadas máis antigas da humanidade e unha das máis valoradas. E dende 2007 celébrase cada primeiro venres de agosto o Día Internacional da Cervexa, unha tradición que ten a súa orixe nun pequeno bar de Santa Cruz, California. A celebración chamou tanto a atención que actualmente celébrase en todo o mundo, incluindo 207 cidades, 50 países e 6 continentes. Os primeiros signos de elaboración de cervexa remontanse aos sumerios na baixa Mesopotamia, ao redor do 4000 a.C. Fixérono de cebada. Máis tarde, no Imperio Babilónico, perfeccionouse a elaboración da cervexa. A primeira receita coñecida atopábase no Código de Hammurabi, o conxunto de leis máis antigo que se conserva, creado precisamente na antiga Mesopotamia. En canto á previsión meteorolóxica para esta fin de semana, teremos estabilidade e temperaturas tamén estables e algo máis frescas. 14 graus de mínima no Carballiño e 33 de máxima. No Ribeiro, 14 graus de mínima e 36 de máxima. Isto foi todo por hoxe. Recordamos que poden seguir informados a través da nosa página web www.badalnovas.com ou se prefiren a través da nosa página de Facebook. Recordamos que a farmacia de Garda para esta fin de semana será de José Carlos Díez na rúa Otero Pedrallo, número 17. Nos veremos de novo con máis información o vindeiro luns. Desfruten desta fin de semana. O Polo de Emprendemento do Carballiño atendeu e axudou a máis de 130 proxectos. O Carballiño abrirá a programación da Festa do Pulpo dedicada ao Ribeiro cunha mostra de viños. O Concello do Irixo prepara para este domingo unha nova edición da Festa do Cabalo e Feira do Tellado. A parroquia de Barral, en Castrelo de Miño, inaugura este domingo a 29 edición da Festa da Anguía.